A función do aparello excretor relacionada con nutrición é a excreción, e a excreción defínese como o proceso de eliminación de sustancias de desfeito do sangue. As partes do aparello excretor son o ris, a arteria, a vea, os uréteres, a vexiga, que é a bolsa onde se acumulan os ouriños, e a uretra, que é a terminación do aparello excretor. A parte do aparello excretor en sí, temos máis estruturas que interveñen na excreción, como as glándulas sudoríparas, que son estas da esquerda, e os pulmóns, que como vedes hai dous. A excreción é un proceso de limpeza que se leva a cabo nas nefronas, que é un exemplo como esta, que xa se explicou na anatomía. E dependendo da parte onde se faga, temos dous tipos. O primeiro tipo é de glomérulo a cápsula. Como ben vedes, esta é a cápsula e aquí temos o glomérulo. Primeiro, filtras o sangue e pasa o plasma de sustancias de pequeno tamaño ao interior da nefrona. O sangue entra por aquí e procede a filtrarse. O segundo tipo dase no resto da nefrona. Algúnas sustancias reabsórbense case totalmente e volven ao interior dos capilares de arredor do tubo, e outras pasan desde os capilares ao interior do túbulo da nefrona, que é por aquí. Despois, os ouriños van polos uréteres ata chegar á vexiga. A vexiga posúe un epitelio moi replegado que permite aumentar o tamaño da mesma a medida que entra os ouriños, como ben podedes observar nesta imaxe. A micción, ou expulsión dos ouriños ou urina ao exterior, prodúcese na uretra, que é a parte final deste aparello excretor.